A directora xeral de Planificación e Ordenación Forestal, Luisa Piñeiro, comprobou de primeira man o resultado das obras realizadas en varias localizacións do Monte do Araño, concretamente nos lugares de Buía e Campelo, que permitiron a instalación de 2 peches para o gando. A actuación, que supuxo un investimento por parte da Xunta de uns 80.000 euros, permitirá poder compatibilizar varios usos no monte, non só da produción madeireira, senón tamén o aproveitamento gandeiro. A obra que se fixo aquí pois é un peche de uns 3.200 metros lineais de peche gandeiro, pois un pouco para acotar estas en torno a 27 hectáreas, para acotalas para meter gando no monte, non? Esa outra tamén compatibilidade que o monte ten, a parte coa produción de madeira e outros recursos que podemos sacar do noso monte, pois tamén a introdución de gando no monte, pois, bueno, pois eso tamén beneficiará a toda a masa arbustiva que temos no suelo, millorando o seu material e tamén para evitar, pois, moitas veces os incendios forestais, non? A cuantía que se está invertindo aquí neste monte en torno a 80.000 euros, en conxunto en todo o concello de Rianxo preto de 200.000 euros, porque hai 3 comunidades de montes afectadas, os estaremos visitando 2 delas, e tamén este proxecto pois leva conxuntamente unha actuación tamén no concello de Lousame. Dende a comunidade de Montes do Araño agradeceron a chega da Consellería de Medio Rural, que lles permitirá poder volver a introducir o gando no monte. Dar as gracias á Consellería do Medio Rural pola súa colaboración en facernos este peche e darnos a posibilidad de volver a reintroducir gando no monte.